A min, como me gusta coidarme a mí mesma, gustaríame, claro, que a miña parella gustasse coidarse a sí mesmo tamén. Tómome agora un superalimento que como está considerado, porque ten moitas propiedades nutricionais e medicinais, que son as semillas de chía, moi boas para mellorar o peso e todo tamén, tal como para o colesterol, para diabetes incluso, para a tensión. Quedoume claro que María é unha namorada das semillas de chía. Son a bomba, sí. Pois haberá que probala, a ver se nos poñemos un pouco en forma. Eu coídome facendo yoga na miña casa. Faz yoga? Por non ter que pagar un gimnasio, pois fago que son disciplinada eu na miña casa. Bueno, mira, un día podíasme ensinar. Ai, sí, A ver si teño suficiente... Encantada ensino. A ver si teño suficiente flexibilidade para poder facelo. Estaría ben. A ver se así mellorases de peso tamén. Íbamos a reír un pouco, a verdade é que sí. Vai en directa que me botou tamén co de perder peso. Hai que ser disciplinado. Hai que ser disciplinado. Por certo, que eu lin en Facebook que ser disciplinado tamén é un acto de amor propio tamén. Sí. Eu non teño ningún complexo co meu peso, desde logo que non. Tiño estado un pouco máis gordo, un pouco máis delgado. Son así que lle vou facer. E se non practico deportes non podo pretender ter un corpo que non se lle ocorra a nadie. Se o ánimo a que te volvas a sacar a vontade de cuidarte facendo exercicio físico, que os médicos din que é moi importante. Non, que podense gustar, pero que o amor a primeira vista non xurde, que iso xurde co tempo. A ti gustaría che casarte ou non? Solo iré contestar sí ou non, Se lle das outra pizarra hincha, seguro. Más guapa calladita. Eu digo que sí. Que non estou pechada a casarme, pero non é unha prioridade tan grande para min porque non teño nin quero ter fillos. Ti crees que a xente só se casa polo tema de ter fillos? Eso pode ser o mellor fai 50 anos ou de por aí, pero hoxe en día... Non, hai xente que se casa tamén sen ter fillos porque vantaxes de ben dereitos e tal, de dereito a unha pensión de viudedade, dereito a quedarse cos bens do outro, esas cousas. Non se pode pensar neso, cando hai amor non xa, vas quero dicir pensando que nesas cousas. Eu vexo así. Pero estás pensando moi adiante, me parece a mí. Xa pensando neso, madre mía. Pois sí, Pero bueno, foi unha cousa simpática, a verdade, foi unha cousa divertida.